Seguindo o camiño do traxe galego, chegamos ata os tempos en que a vestimenta non era nunca de usar e tirar. Ti ves testamentos antigos e se especifica a feitura, as cores, é unha pasada. Testabas estas medias, pasaban de xeración en xeración hasta as medias. Aquela filla, dúas camisas, dúas enaguas, dúas non sei que, un rifaixo, dous pañuelos, unhas zocos, unhas zocas, o sea que deixoulle no testamento estipulado a cada fillo que lle daba do vestuario. En Ordes atopamos o Museo do Traxe Juan José Linares e a súa curiosa historia. Juanjo foi bailarín e durante a súa trayectoria foi acumulando traxes, uns que compraba, outros que lle pedía aos amigos, e cando tiña máis de 1000, regalollos ao seu pueblo. Traxes que foi traendo de distintos puntos do mundo para facer realidade o museo. Expostos 268, en dúas plantas. Traxes galegos expostos temos, son 16, pero temos máis no almacén. Todos de antes de mediados do siglo XX. Vemos corozas para se protexer da chuvia e vemos este traxe de faena dunha muller de Ordes do século XIX. E hai tamén traxes de gala, de misa, de cando as noivas casaban de negro. De negro a mantilla, o dengue, branca a camisa de liño. Quen manexaba mesmo podía ter bordadas as súas iniciais a un lado e outro do mantelo. Un mantelo que ao mellor se leva 3 semanas bordalo. A veces a xente nos di, canto podemos tardar en que me entregues este mantelo? E ao mellor dicimos, 6 meses, e botan as mans á cabeza. Pero que facer, ao mellor uns centímetros así de bordado ao aire, a nos levanos 3 horas, ao mellor. A máis de traballar ca vestimenta máis coñecida en Bulideira, en Compostela, recrean moito traxe antigo. O noso traxe real. Aquí pasa un pouco como pensas en España e que ves traxes de flamenca. Aquí pensas en Galicia e saia vermella e parece que non hai máis. Hai xente que cada vez estuda máis, investigamos máis a partir de pezas antiguas que son as que realmente nos traen ao día de hoxe a realidade e a partir de aí, claro, cada vez apréndese máis. Realmente o noso traxe ten unha variedade amplísima. No resto de Galicia bordase en negro. En Compostela utilizábase dourados, plateados e todas estas pezas antiguamente las había aquí en Santiago porque viñan dos xoieiros. Esta monteira, que é unha monteira daqui de Santiago, a monteira compostelá, toda bordada a man, son desas pezas que hoxe en día é complicado reproducir porque chegan hasta nós poucas pezas de home. Os homes deixaron de vestirse tradicional moito antes que elas. Entón as pezas deles conserváronse moito menos. En Santiago e en Ordes, dous exemplos destes tesouros nosos. Temos o traxe máis rico de toda España, en canto a variedade, a todo. E seguimos investigando os múltiples camiños do traxe galego.